O Consello Regulador da Denominación de Orixe Ribeiro vén de trasladarlle á Consellería de Medio Rural a situación actual e as perspectivas de futuro desta zona vitivinícola no que atinxe tanto o ámbito da produción como a da industria, a comercialización ou a calidade. Pola súa banda, os representantes da Xunta reiteran o seu apoio a esta denominación, a máis antiga de Galicia, e a súa vontade de continuar traballando para garantir a súa sustentabilidade. Neste sentido, avanzan na implementación dos diferentes instrumentos da Lei de Recuperación de Terra Agraria, en particular os polígonos agroforestais, para poñer en valor áreas abandonadas ou infrautilizadas no territorio da DO. Así mesmo, avaliáronse aspectos relacionados coa sanidade vexetal e, nomeadamente, coa loita fronte ás doenzas da vide, con especial atención á flavescencia dourada. Tamén se abordou a situación do mercado no que atinxe en particular os viños tintos e, en relación con este tema, a necesidade de sumar esforzos nos eidos da promoción e a comercialización diante da tendencia internacional de baixada de consumo que inciden nos excedentes de produción. Con datos a 31 de decembro de 2023, a DO Ribeiro conta cunha superficie inscrita de 1.185 hectáreas, preto de 1.600 viticultores e 102 industrias. A produción de uva na última campaña superou os 11,5 millóns de quilos e o valor económico estimado situouse en preto dos 26,4 millóns de euros.